Ola, e chegou o momento. Hoxe imos falar da paisaxe da nosa terriña, de Galicia. Como imos ver, unha paisaxe fermosa dende principio a fin. Así que descubrámola xuntos e imos aló. En tutoriais anteriores falamos do clima e do tempo atmosférico. Dependendo do que haxa en cada territorio, dará lugar a unhas paisaxes moi diferentes. E disto, das paisaxes, é do que imos tratar na clase de hoxe, concretamente das paisaxes de Galicia. Galicia ten unha paisaxe natural moi variada, dende os verticais acantilados da Costa da Morte ata as pradarías do interior de Lugo. Así que Galicia, como xa vimos noutros tutoriais, ten microclimas e, en función deles, a flora varía moito, así que vamos a velos por zonas. A primeira que vamos a ver é a paisaxe natural do clima oceánico, costeiro e de interior. Hai monte baixo con toxos, breixos e uces. Tamén son abundantes os prados, os bosques e as zonas de brañas. Imos agora coa zona litoral galega. Que paisaxe haberá aquí? Hai un claro predominio do bosque atlántico, con especies como os carballos, os bidueiros e os freixos. Tamén atopamos ameneiros e salgueiros. Estas árbores, os piñeiros e os eucaliptos, son especies invasoras, non son autóctonas de Galicia, a pesar de que toda Galicia está chea destas árbores. Imos agora coa paisaxe das zonas do interior galego. Aquí podemos atopar carballos, castiñeiros e acibros. Tócalle a paisaxe das zonas de clima oceánico mediterráneo. Nela atopamos sobreiras e abeleiras. E rematamos coa paisaxe das zonas de clima oceánico de montaña. Dase
unha mestura do bosque atlántico e do Mediterráneo. Existen nas serras sudorientais. Atopamos o érbedo, a sobreira e o acibro tamén. O rebolo, o piñeiro silvestre e o teixo. Imos agora coa paisaxe humanizada galega, é dicir, a que foi modificada polo ser humano. A poboación rural ten unha densidade moi baixa, hai miles de pequenas aldeas espalladas por toda Galicia. Moitas delas xa están totalmente deshabitadas. Por outra banda, Galicia ten cidades con moita densidade de poboación. A cabeza está Vigo, pero tamén destacan Santiago de Compostela, A Coruña, Ourense, Pontevedra, Lugo. Aquí vemos unha imaxe de Vigo co seu potente porto industrial. Os seus habitantes dedícanse á agricultura, a gandaría e a explotación forestal nas zonas de interior. E nas zonas costeiras, as industrias e fábricas relacionadas, sobre todo, co mundo do mar. En toda Galicia, o sector servizos, impulsado polo incremento enorme do turismo, está sendo outro dos motores vitais da economía deste territorio. Imaxe do que se ofrece na páxina web de Turismo de Galicia. Ata aquí a clase de hoxe e agora tócache. Investiga. Dicimos que o clima oceánico de montaña dáse nas serras sudorientais galegas. Saberías dicirme cales son estas serras? Son a Serra do Eixe, a Serra da Queixa, a Serra do Surés e a Serra de Maceda. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!